Neste Parque Natural da Barosa, a Hermandad de Antigos Caballeros Legionarios pretende levar a cabo unhas xornadas de actividades paramilitares na Ponte de Maio, nuns días na que esta zona soe estar moi frecuentada por visitantes e turistas. Ese colectivo anunciou nun primeiro momento un encontro de exmilitares. A realidade é ben distinta e aquí xorde a polémica. Trátase realmente dun homenaxe ao xeneral franquista Millán Astrai. Segundo o programa de actividades previsto, que tivo acceso Canal Rías Baixas, entre o 27 de abril e 1 de maio este espazo natural ia acoller diversos tipos de exercicios, como a busca de zulos terroristas, actividades con zodiacs ou a creación de corredores de lume. No Concello apuntan que nunca lles chegou ningunha petición ao respecto e que moito menos se tramitou ningunha autorización para que estas xornadas se puidesen celebrar en terreos de titularidade municipal. Aquí no Concello non houve ningunha solicitude de autorización e evidentemente tampouco se iba a autorizar. Entonces, o que se fixo foi chamar a un dos organizadores que aparecen ali os teléfonos e dicirlle que eso estaba incorrecto. Entón, xustificaron que non iba a ser realmente ali, que iba a ser en outros sitios. Para mí eso non me vale, xustificación de palabra. Entonces, o que se fixo onte foi mandarlle unha comunicación xa por escrito advertíndolle que non teñen autorización de facer ningún tipo de actividade relacionado con esas xornadas en ningún ámbito de propiedade municipal, nin terreos, nin instalacións. O Executivo local xa puxa a situación en coñecemento da Subdelegación do Goberno para que se garanta que este acto fascista non se acabe celebrando en terreos municipais. O noso objetivo non é evitalo se é nun terreno particular. En todo caso, eles saberán o tipo de autorizacións que teñen. En todo caso, aí falan dunha serie de actividades relacionadas co río, relacionadas co monte, eles saberán se teñen autorización ou non, pero será a Subdelegación do Goberno quen ten que comprobalo. Evidentemente, dentro do Goberno municipal, non estamos satisfeitos de que se vincule a Barro con este tipo de actividades con ese nombre, non? Esas actividades de exaltación para nós, evidentemente, pois non ten sentido celebralas a día de hoxe. O alcalde indica que lle resulta molesto que se relacione o nome de Barro con este tipo de actividades de exaltación da ditadura. O rexedor mesmo recoñece que nas últimas horas recibiu varias chamadas de veciños aos que, segundo apunta, non lle resulta agradable que se pretendan celebrar este tipo de actos paramilitares ao carón das súas casas.